Moi boas, rapaces e rapaces. Hoxe imos ver un primeiro apartado sobre a historia de Exipto. Neste caso, imos ver a súa cronoloxía e a súa historia política, vendo os principais faraóns. Ten en conta que a historia do antigo Exipto abarca máis de 3000 anos. Hai máis distancia entre o primeiro faraón e o último que entre nós e a antiga Roma, para que vos fagades unha idea. Aquí podedes ver unha táboa na que aparecen unhas cantas etapas nas cais poden dividir a historia do Antigo Exipto. É a táboa que tedes no libro de texto. E realmente os períodos e cronoloxías son prácticamente inabarcables. Se tedes algún libro na casa ou buscades na rede, hai moitísimas etapas. Pero en todos os casos sempre aparecen tres, que son os tres períodos nos que Exipto tivo máis independencia, que foron o Imperio Antigo, o Imperio Medio e o Imperio Novo. Na historia de Exipto, en xeral, sempre aparecen unha dinámica que aparece un gran faraón que consigue unificar Exipto, os seus descendentes incluso unhas novas dinastías. As dinastías, lembrade que son familias de monarcas, familias de reis. Cando un rei lle sucede o seu fillo, o seu fillo, o seu fillo, iso sería unha dinastía. Cando cambia de familia, sería unha nova. Pois ben, nos imperios antigo, medio e novo, esas dinastías teñen moito poder e Exipto está unificado. Entre ambas aparecen períodos que os historiadores, os exiptólogos, adoitan chamar períodos intermedios. Vedes aquí que hai un e dous. Realmente estes son períodos onde hai ou anarquía ou simplemente o faraón non consigue dominar todo o territorio. Moitas veces o que sucede é que Exipto é invadido por outro reino e tarda moitos anos e incluso séculos en volver a ter un faraón que domine todo Exipto. Imos ver pouco a pouco cada unha destas etapas para que vos fagades unha idea. O Exipto antigo comeza a considerarse unificado a finais do cuarto milenio antes de Cristo. É dicir, máis ou menos no 3200-3100 antes de Cristo. Fai moitísimo tempo. Nestas datas, aínda que un pouco lendario, hai moita lenda, moito mito, en xeral considérase que o primeiro faraón de Exipto, o que consigue unificar os dous reinos independentes que eran o Baixo Exipto no delta do Nilo e o Alto Exipto na parte media do Nilo, foi un faraón que chamamos Menés, segundo os historiadores. Tamén se lle chama Narmer. De feito, conservamos algúns restos da súa existencia, como é, por exemplo, estas dúas paletas en arxila, nas cais aparecen o propio faraón cunha coroa, que é a coroa propia do Alto Exipto, dominando os seus inimigos. En esta outra paleta, na da esquerda, podedes ver como dous leóns que teñen o pescozo que está cruzándose, está como xuntándose. Eso pode significar pois a unificación dos dous Exiptos, do alto e do baixo. Ben, despois desta unificación, vemos que aparece por fin un estado unificado, un faraón poderoso, e no Imperio Antigo, que vai durar, vedes, prácticamente 1000 anos, é unha barbaridade, é dicir, ten en conta que entre Narmer e o último faraón do Imperio Antigo hai tanta distancia como entre nós e a construción da Catedral de Santiago, é dicir, moitísimos séculos. Pois ben, neste grande Imperio Antigo temos, sobre todo, faraóns importantes na terceira dinastía e na cuarta. Xa o vimos principalmente nas actividades de antes da Semana Santa, pero podedes ver aquí imaxes da construción que mandou realizar o faraón Zoser, que é o faraón da terceira dinastía, que foi a primeira pirámide da que temos constancia, e a pirámide escalonada de Saqqara.
que foi realizada por un arquitecto que xa pasou a historia, que foi Imhotep. E logo temos outros faraóns que aínda son máis coñecidos que Djoser, que son os tres faraóns da cuarta dinastía. Houbo máis na cuarta dinastía, pero estes son os máis coñecidos, Queops, Quefren e Micerinos. Aquí vedes unha imaxe na cal aparece na meseta de Gize, aparece unha das pirámides, en concreto esta coido que é a pirámide de Quefren, e aparece a esfinge, unha esfinge gigantesca que vedes, se vedes aquí os turistas, podedes imaginarvos ao tamano desta esfinge, que era pois un ser mitolóxico con corpo de león e cabeza de home, neste caso é a cabeza do faraón que o mandou construir. Nesta época o Exipto prácticamente non tiña inimigos externos e todos os recursos do Estado, que eran moitísimos porque todas as colleitas do Nilo daban moita riqueza, estaban na mans do faraón. Por iso poideron construir estas construccións gigantescas, que non eran construídas por escravos, senón por traballadores, por campesiños. Mais adiante, despois destes 1000 anos que durou o Imperio Antigo, foi derruído principalmente pola anarquía. Despois de tanto tempo comezou a haber divisións, malas colleitas e o faraón perdeu o poder. Tardaron moi pouco tempo, se vos fixades, pois aproximadamente 100 anos en que aparecera un novo faraón que vai unificar de novo todo Exipto. Neste caso vai ser o faraón Menhuhotep, que vai ser o que consiga reunificar todo Exipto. Aquí tedes un mapa no cal aparecen incluso novas conquistas que van realizar os exipcios, que non tiñan realizado anteriormente no Imperio Antigo. Neste caso, o outro faraón que destaca é Sesostris III, que vai conquistar o sur de Exipto, o que sería a zona de Nubia, que era moi rica en minas de ouro, sobre todo. Ben, este Imperio Medio vedes que durou menos que o anterior, durou uns 300 anos, e foi destruído principalmente pola invasión duns povos estranxeiros. En Mesopotamia, que xa veremos máis adiante, tamén comezaron a desenvolverse grandes reinos e incluso imperios, e un destes, os Ixos, invadiron Exipto e conseguiron conquistar o territorio. Territorio que non foi liberado ata a aparición do Imperio Novo, cando un novo faraón consiga reunificar todo Exipto, botando e expulsando os anteriores ocupantes, os Ixos. Este imperio é o máis no que temos máis coñecemento, porque os faraóns realizaron grandes conquistas máis aló de Exipto. Non solamente reconquistaron todo o territorio, senón que conquistaron zonas como Siria, Canaán, Canaán sería a actual Palestina, e entablaron relacións diplomáticas co resto do Oriente Medio. Por iso temos moitísimos datos e, sobre todo, foron uns grandes constructores. Hai moitísimos templos e tumbas que nos dan información. Destacan tres faraóns: Tutmosis III, que é o que tedes aquí nesta imaxe, que aparece dominando e collendo polo pelo os seus inimigos, que vai conquistar toda Siria e Canaán. O outro faraón que destaca é Amenofis IV, que cambiou o nome por Akenatón. Por que destaca este faraón? Pois porque se lle ocurriu deixar de adorar a todo ese conxunto de deuses, todo ese panteón de deuses que tiñan os exipcios, e decidiu adorar a un só deus, neste caso o deus Sol Atón. O vedes aquí representado neste relevo, adorando e dando sacrificios ao deus Sol, que aparece representado como un disco solar que está dando os seus rayos. Tamén é moi coñecido porque estaba casado coa famosa Nefertiti, que tiña fama de ser a raíña máis fermosa da antigüedade. De feito, conservamos o seu busto, un dos seus bustos. O que lle pasou a este faraón é que tal foi a revolución relixiosa que pretendeu
que sospeítase que finalmente foi asasinado polos propios sacerdotes que quedaran sen os seus templos para adorar, relembrade o resto de deuses, Amón, Ra, Horus, Osiris, todos eses. Por último, o derradeiro faraón que destaca neste Imperio Novo é o famosísimo Ramsés II. É famoso non soamente porque o seu reinado foi longuísimo, senón porque mandou construir moitísimos monumentos que conservamos. Destaca a imaxe que tedes aquí, que é o do templo de Abu Simbel, no sur de Egipto, en Nubia, que o construiu para asentar o seu dominio no territorio. O vedes tamén nun relevo no que aparece montado nun carro de cabalos como se fora un grande guerreiro conquistador. E realmente o foi. É moi coñecido porque foi o primeiro monarca da historia que coñezamos nós que fixo propaganda das súas batallas por todo o país. É dicir, o que fixo este faraón foi loitaba contra outros reinos, pero foi o primeiro que chegou a cambiar incluso os resultados da batalla, dicindo, por exemplo, que gañara os enemigos e non os gañou. E tal foi as inscripcións que puxo por todo o seu país que os historiadores ata fai nada lle adxudicaban victorias que realmente foron derrotas. Finalmente, a historia de Egipto chega ao seu ocaso cando no Imperio Novo comezan a perder poder os faraóns. Aínda que pon na data que o Imperio Novo durou ata os 715, realmente a partir do ano 1000 os faraóns xa non tiñan prácticamente poder, sobre todo porque deran demasiado poder aos templos e aos sacerdotes, que ían acumulando riquezas e riquezas. E o que pasou é que no resto do mundo, como xa veremos, comezaron a xurdir cada vez reinos máis poderosos. E se na vez anterior Egipto puido derrotar aos invasores, a partir destas datas os grandes imperios que aparecen en Oriente Medio van invadir e van conquistar Egipto. Estes van a ser Asiria, Persia, Grecia e Roma. Con Roma vai rematar definitivamente o reinado dos faraóns en Egipto. A última dinastía, que realmente non eran exipcios, eran gregos, asimiláronse aos faraóns e consideráronse uns exipcios máis. De feito, a última raíña que reinou en la Shoah foi a famosísima Cleopatra, que xunto co seu noivo, co seu amante Marco Antonio, enfrontouse o que vai ser o primeiro emperador de Roma. E, lóxicamente, vai ser derrotada, senón Roma non tería existido. Ben, con isto rematamos a historia de Egipto.